Continuamos en directo, cando pasan 43 minutos das 5, estábamos casando a Camilo con unha galega que coñecera en Cataluña. Como foi o día desa boda? Pois, bueno, foi unha boda humilde, foron os meus pais namais, ali á boda, e daquela non foron ningún irmão meu, nin nada, máis que foron os meus pais namais. A miña nai morreu como con 52 anos. Claro, e non pudo ir, pero mira... Non, foi. Pero mira unha cousiña, Camilo, o ano e medio de casarvos xa empezastes a ter fillos. Sí, a miña filla maior e a miña muller en paz descanse levábanse de 17 anos. E aos 17 anos tuvo a primeira filla. E logo veo o Jordi, que é un varón que se levan 3 anos. E logo o Jordi e a Lourdes, que chamou, levanse un ano e pico. Porque o Jordi viñamos a buscarlo a Vigo. A cousa viñamos a Vigo, eu tiña unha irmá que vivía en Vigo, e aí estuvemos na casa da Luna de Miel, bueno, a Luna de Miel non, pero estamos aí, e aí viñamos a cousa feita a buscarlo, en Vigo. Xa nos contastes antes que traballastes moito, o teu último traballo foi con eses camións, a flota de camións que herdou tamén o teu fillo. Antes unha canteira aquí. Unha canteira tamén aquí, pero antes de todo, para ti, era a túa familia. Hombre, claro, a miña familia era o principal. Éramos moitos irmãos, pero levábamos todos moi ben. E logo a túa muller e os teus fillos, a túa nova familia. A miña muller e os meus fillos. E salíamos os tres, o sea, os cinco, e parecíamos que éramos irmãos. Íbamos por aquella e moitos dicían, se parecen des irmãos. Claro. E éramos, a vez, tomamos case xuntos, e eso era moi bonito, moi bonito. E cando chegou o momento de desfrutar da vida, veu un duro revés, Camilo. Bueno, a miña muller, pois se me maliña bueno, en silla de rodas, eu tiña que duchala, porque o Ayuntamiento, o Concello, non me mandaba ninguna señora, ao final mandaron xa nos últimos, eso. Entonces, eu tiña que ducharla, bueno, facerlle de todo. E cando se me puxo moi mala, dixo que me encontro moi mala, chamei ao 112, viñeron rapidamente, ven unha ambulancia, leváronla, meteronla ali dentro do quirófano, e xa sale un médico e dime, señora, foise. Claro, foi unha etapa dura da túa vida, pasou o tempo, intentaste recuperarte, coñecestes a outra muller, que foi a que che trouxo de Barcelona para Galicia. Sí. Ela era canaria, pero aínda así xuntaste os dous en Galicia. Ela traballaba en Canarias, pero conocina en Redondela, no baile, e conocina, entonces, eu vivía en Barcelona, e desde Barcelona eu dicíalle, pagaba o viaxe en avión, e viña cada pouco a Barcelona comigo. Cando tiña así uns días de festa, traballaba nun hotel, e cando non marcheu para lá 3 meses. E entonces, unha rodilla estaba mal, e xiña, por mira, xa cumpriches os 67 anos, tamén se jubilou un ano máis. Jubílate, e fomos ao médico dela, e dixolle, por mí xa te podo jubilar mañá mismo. E veuse para Galicia, ti tamén, vivistedes varios anos xuntos, a cousa non funcionou, e hoxe estás aquí para intentar atopar outra compañía, Camilo, e imos lembrar, se che parece, o que che gustaría desa persoa, vale? Vale, gustaríalle que fose unha muller máis ou menos da súa idade, Camilo, lembramos, ten 82 anos, que sea máis ou menos de cerca, ainda que a Camilo non lle importa moverse para calquer punto, se fai falta, que lle guste bailar e viaxar, cariñosa e humilde, e mellor que non fume. Eso foi o que lle contastes a Nerea, a redactora que estivo contigo. Fumaba moito. Vale, eso é o que te gustaría para esa compañera que te acompaña. E tiña un coche marcado abaixo, para quemarse a alfombra do coche. Claro. Desde Barcelona aquí, se fumaba 3 caguetillas. Por eso a ti te gustaría... Claro, por eso a ti te gustaría que a muller que te acompañase a partir de agora non fume. Este coche que teño non fumou ninguna muller. Nin quero que entre nadie fumando. Aí queda claro. Mira, aí temos o número de teléfono, Camilo, 881-365-999. Por se algunha muller quere chamar interesada, pois, en facerlle compañía a Camilo. Gústame moito estes 39. Gustache moito este teléfono, imos levantar o teléfono agora. Que tal? Moi boas tardes. Hola. Hola, con quen falamos?
con Manuela. Hola, Manuela, que alegría escoitarche con esa voz tan optimista que nos falas. Cantos anos tes, Manuela? 76. Bueno, más o menos, Camilo, 82. Él parece un señor elegantón, ¿eh? ¿Cómo? Que es muy elegante. bueno, moi elegante. Estáche botando un normalillo, eu visto moderno, gustame vestir moderno. Eu quero ser moderno, sempre me gusta xuntarme con xente nova, con rapaces novos. Cando eu vexo unha Me pandilla de parece rapaces muy novos, bien. eu gustame sempre estar con xente nova, porque para vello xa son eu. Bueno, no hay personas mayores, la edad. O tenemos que morirnos jóvenes o ser mayor. Eu teño un espírito de xoven. ¿Qué? Eu non me considero vello. Considérame maior, Hombre, pero no, vello non. con 82 años de momento yo te veo muy bien. E cal é a túa situación, Ole. Manuela? Estás Pues separada, mira, estás soy viuda? hace 8 años. A ver, Igual que eu. no estoy sola porque tengo mucha actividad, pero bueno, me gustaría tener un compañero para salir, pasear, a ver, charlar. Pois mira, A ver, agora un teño un amigo. viaxe. Eu teño un viaxe, Un amigo. o día 28 teño un viaxe a Portugal, que xa o paguei, e se te poñemos de acordo, levote a Portugal tamén. ¡Ole! Hombre, Correlo bacalao. ¡Ole! Aquí no encuentro ni nada. Sí. tan pronto no será. Y- Realmente nos tenemos que conocer en Portugal. Ya estuve en todo Portugal. Ten Yo ya razón, viajé Manuela. mucho. Mira, Manuela. Estuve también en Barcelona, que es una Ah, ciudad maravillosa. Eu teño os fillos todos da toda a familia en Barcelona. Imos facer unha Pues- cousa, porque tendes moitas cousas que falar. pero tú que no- Camilo, espera un momento. Escucha, Sí, dime, Manuela. muchísimas cosas que no damos pero, acabado en la noche. Pois entón imos facer unha cousa. Eu estou falando en gallego. Camilo, espera un momento, que eu xa sei que tes moita ansia de conocer a Manuela, mesmo de levála a Portugal. Pero ti xa tes que había que ir a Modiño. Entonces imos facer Yo unha también- cousa. Oíste, yo también lo digo. Manuela, imos facer unha cousa. E co teu permiso imos de dar o número de teléfono teu a Camilo, vale? Que me llame. Efectivamente, tío mesma o dis. Moitas grazas por chamarnos, Manuela, e por Bueno, vernos. pues gracias a vosotros, es un placer. Camilo, logo pasamos o número de teléfono, o de Manuela, o das señoras que chamaron, vale? Son un consello, a modiño, as cousiñas con calma, e se vos queredes coñecer antes de ir a Portugal, este plató está a vosa disposición, vale? Conocerse aquí, Bueno, xa sei. mira como di Loli. Igual que fixeron, bueno, deixamos moitísima sorte a vosos dous, o gallá teñades tanta sorte como Lucía e Domingo, que tal dirá? Como Portugal. dirá? Que tal dirá? Damos un forte aplauso para que Chamámolos. entren aquí. Forte aplauso para Lucía Lucía Domingo, por favor. Domingo, por favor. A ver, a ver. Pasa, Domingo, pasa. pasa. Aí. Bueno, téndesnos en Ascuas. Non sei como foi esa merenda. Contádenos, Lucía. Muy bien, Estupendamente. muy bien. Como queda a cousa? Porque nos tenes en Ascuas, como queda a cousa? Muy bien, para a creo súa- que muy bien. Muy bien, muy bien. Creo muy que bien. queremos seguir los dos. Sí. Guau. Queredes vos seguir coñecendo? ¿Perdón? Queredes vos seguir coñecendo? Sí, sí, claro. Que cousas atopastedes en común un co outro? Bueno, eu creo que en todo, ¿eh? Eu creo que en todo vamos a estar de acuerdo. Ah. Creo, ¿eh? Que opine él, pero eu creo que vamos a estar de acuerdo en De todo. acuerdo en todo. Yo, desde el primer momento que la vi, que me encantó y la manera de ser, porque yo soy una persona que estas que gritan o cosas así, que yo tuve, mi mujer me gritaba, cosas así. Y yo quiero Aquí sale cada cousa que eu xa digo. estar en paz. Pero eu creo que Lucía che pode dar moita tranquilidade, Domingo. Mucha que os podedes dar tranquilidad. entre os Y dous además moita tranquilidade. tengo una experiencia. Tengo un hermano que ya falleció y una cuñada en Orense, que ella era de Arzádigos, que linda con Portugal allá por Vilar de Vos.
Non te vas a aburrir, Lucía, de contar historias. Creo que non te vas a aburrir. Creo que non. Nestes plans, ao longo do programa que estiveste falando, planificastes algo xa ou aínda non? No, De quedar outro día ou Non. algo así. vamos a ver. Que ide facer agora? Remata o programa, marchades cada un para a vosa casa, eso como é? No, si cada un pasou a casa, sí, pero con unha idea de volvernos a ver tamén. De vernos a ver... Eu polo menos penso así. Xa te invitou a ir a Uruguai? No. Ainda non che falou nada Hai de moito Montevideo? correr. Non, eu nunca... Pero vamos a ver, todavía se muy lle decimos a temprano. Camilo que non leva a Manuela ainda a Yo la Portugal, invité como vai a a levar a un Lucía piso a que tengo Uruguay? en Tomiño, que tiene 24 años, que es nuevito, que está muy bien. Que invitaches aquí? A ¿A un dónde? piso? A ver, el piso, ¿qué Ah. tiene? No somos niños, ni cosa ninguna. No va a pasar Pero nada. mira, eu só vos digo unha cousa. Podo lle dicir unha cousa, Lucía, da túa parte a domingo? Digo, ya domingo unha cousa. Ah, sí. Vai despaciño. Ah, despacio. Sí, Justo. sí, todo despacio. A modiño, No. eu creo que o que che quere decir Loli é que teñas coidado co mandil. Sí. Con mandil. O público entende o que lle quero decir a domingo. Entende o público, non? É que, claro, cando eu digo vamos a tocarnos, despaciño, sempre pedindo permiso un ao outro. Lucía, estás de acordo comigo ou non? A Sí, palabra- sí, de acuerdo, totalmente, sí. É que despaciño chegas a lonxe, se corres podes cair. Aí está, Ahí Lucía. está, bueno, pero bueno. Claro. Caso corto, pero seguro. Hai que ir conocéndose pouco a pouco, sabendo un do outro. Xa nos contaredes, porque nos gustaría... En gallego que dice, o que podes facer hoxe, non deixe para mañán. Eu digo unha cousa, aquí levan a contraria. Imos despedir o programa, Marcial, porque es que Casi se non... mellor. Que teñades moitísima sorte, Gracias. queremos seguir sabendo de vos e de vos Gracias. tamén nos gustaría saber. Moitas Gracias, Sabrá. Sabrado. Eu vou aconsellar a todos que pasen por aquí. Vai ben, vai É un aconsellar bon todo o consello, mundo que é un pase bon por aquí. consello, sí, E nos señor. encantados de recibilos, Marcial. Mira, eu voulle decir outro aplauso para Camariñas, o vosso fillo predilecto aquí, Marcial. Magnífico público que Vémonos tivemos nun hoxe. anaquiño, non marchedes, que estou con vos, xa vou con vos para Camariñas. As 8:15 voltas co plato. Ahora quedan co hora galega. Nos volvemos mañán sobre as 4 menos 10. Ahora quedamos con nosos convidados que casi veñen a bailar con nós. E vinde para aquí a bailar con nós. Despedímonos todos. Ata mañá. Grazas por vernos, por estar aí. Ata mañá.